Bueno, nada, felicitarles a estas festas tan entrañables, que teñades todos un moi bo 2014. Creo que se lo dixen ano pasado, esperemos que sea mellor que o anterior, non vamos mal. Vamos a rematar unha peza que fixo Simón Conceiro, compañeiro que ten colaborado moito a nosa banda. Ele utilizou 3 temas populares galegos que seguramente todos ides a conocer para transformarlos e darle outra dimensión, darle un arranxo espectacular que vai sonar grandioso, pero seguramente que no fondo ides escutar eses 3 temas populares que si queredes podedes acompañarnos cantando con palmas. E xa con esto, moitas gracias e que o señor Indiano e o disto 2014 sea, por favor, mellor que estes pasados que vamos. Boa noite, gracias.